Cafeterías hai moitas, que marcan a diferencia moi poucas. Unha que si o consegue é a Enjoy en Vilagarcía, que dende hai 2 anos traballa na innovación do servizo buscando sorprender aos clientes e mellorar o seu benestar. Unha maneira de facelo é a través da súa máquina de impresión de imaxes. Esta máquina que imprime en tinta vegetal, que non ten sabor e podes imprimir en café, en tortitas de avena, na espuma dunha caña, calquer cousa sólida podes imprimir. A máquina imprime tanto imaxes como a mensaxes, o que xa deu lugar a moitas anécdotas. Pois sí, xa tuvemos varias pedidas de man, felicitacións de cumpleanos, perdóns por haber feito cousas que non se deben facer, o sea, bonito. Con todo, o que se busca dende a cafetería non é máis que mellorar a estancia dos clientes. Sí, a nosa principal preocupación é o bienestar do cliente, que no momento que este aquí con nós, que sea un estado de disfrute para eles, non? Outro dos beneficios que estas actuacións traen para o establecemento é a interacción cos clientes, o que permite que estes compartan a través das súas redes sociais a súa experiencia na Enjoy. Ao final é do que se trata, que a xente faise as fotos co café ou ca caña, ca foto que les queren, sube no Instagram en unha maneira de facer un pouco de publicidade, que a xente nos conozca cada vez máis e podamos seguir crecendo. A máquina de impresión non é a única das innovacións que o local ofrece aos seus clientes. Sí, está todo feito un pouquiño desde a perspectiva do cliente, non? Para facerlle a estancia máis cómoda ao cliente. Entonces, bueno, intentamos incorporar ao local todas as carencias que vemos que existen na actualidade, non? Chegan ás 6 da tarde, casi todos estamos sin batería, pois bueno, poñemos cargadores de baterías para todos, unha situación incómoda de ter que estar na terraza ou nunha mesa levantando a man para chamar ao camarero, vai ser un pouco violento, pero bueno, pois uns pulsadores para avisar de que te veñan a atender. A última das súas incorporacións é unha máquina que fai cócteles, o que permite que o seu sabor sexa sempre o mesmo. Isidoro Márquez asegura que seguirán traballando con cariño e con paixón para mellorar o establecemento e a experiencia dos seus clientes.